A campaña de Nadal é unha das épocas máis importantes para os pequenos negocios. As vendas dispáranse e o consumo aumenta, o que favorece os comercios. Sen embargo, nos últimos anos, as vendas destas datas están indo a menos. Os comerciantes sinalan o Black Friday e a venta online como as principais causas. Evidentemente, o primeiro que creemos que é o Black Friday, o adianto das compras, esas compras tan compulsivas que se fan no último mes nos últimos días de novembro, fan que a venta de Nadal sexa moito máis lenta. Despois o tema da venta por internet, que é unha venta que agora nos está ahogando o pequeno comercio. Creo que son os dúos factores máis importantes nesta baixada de ventas de Nadal. O peche de negocios estáse acelerando cada ano. Os comerciantes piden unha regulación máis xusta para poder competir en igualdade de condicións coas grandes multinacionais. O que nos tributamos non ten nada que ver co que fan eles, despois eles poden facer outro tipo de descontos que nos non podemos facer nas nosas tiendas. Para nós é unha competencia totalmente desleal e creemos que ten que ser o Estado que regule xa, pero de feito xa automático, este tipo de venta. A legislación non é a única que xoga na súa contra. Dende os pequenos negocios intentan concienciar a veciñanza da importancia que os comercios teñen para as vilas. Nos temos que darnos conta, ou a xente ten que darse conta, de que somos nós os que pagamos cos nosos impuestos moitos servicios que ten a cidadanía neste caso, e a xente non se dá conta, e a veces é moi difícil explicar, e sobre todo a xente xoven, que si eles non mercan nos nosos establecimentos, eles non tendrán servicios que teñen como tema de educación, limpieza das calles, alumeado, todo eso tamén sale dos nosos impuestos. A desaparición do pequeno comercio non afecta só a este sector. O peche das tendas acaba arrastrando a outros negocios. Evidentemente, outro tipo de sectores, como son sectores de servicios, como poden ser pequenos autónomos, pintura, reparacións, fontanería, seguros, incluso o tema de prensa, non? Porque nos facemos moitos anuncios tanto en tele como en radio, como en prensa escrita, repercuten indirectamente neste tipo de tema, claro. Dende Zona Aberta tamén piden máis unidade aos pequenos negocios para loitar xuntos e facer máis forza, pero é unha batalla na que tamén necesitan aos clientes e veciños para poñer freo a estas imaxes.